mal sentido da orientación. Se eres unha pomba mensaxeira. É o que sabes facer? Iso mesmo dixo eu. Levo toda a vida adestrando daqui para lá e da lá para aquí. Mira que din voltas. Pero agora o negocio está nas carreiras de pombas. Sóltanos aí en medio no monte e logo nós temos que adiviñar como voltar para casa. 4.000 kilómetros por carreira. Pero bueno, iso xa é cousa do pasado. Agora son unha pomba libre. Bueno, entón que? Que se fai agora? Comer todo o que poidas. Pero creo que xa bastante para empezar a comer. Hai que liscar, tío. Fora daqui, ratas voadoras! Fora daqui! Buf! Que pouco faltou, Pero mira que es papa, hostias. Casi nos trigan pola túa culpa. Que adrenalina! E agora que? Que pasemos agora? Esperamos que quede outra mesa libre e voltamos. Que? Olha agora, non chamas atención. Pero de verdade. Sí, parece unha águia negra. Pero esas non estaban extintas. Eso queríamos, pero levan anos facéndose pasar por gaivotas. Pero eso es naquízate, non pesta neso. Mándate directo ao pichapo. É un animal sin ética ningún. Que nocho me dan. Van quitando nosos espazos da cidade. A semana pasada xa nos botaron da praza. Aquí se preparan os mesmos. Vas ver como facemos as cousas aquí. De que falas? Cagarse en todo e en todos. Imos encher a plaza de merda ata que cubra o pescozo. Así que ponte a comer. Vas ver como facemos as cousas aquí. E o Agia? Por eso non te preocupes. Os reforzos están de camiño.